Poñer en valor o patrimonio cultural da cidade, ese é o obxectivo deste programa. O Concello de Pontevedra presentou hoxe a Semana do Patrimonio Invisible, unha iniciativa que se levará a cabo a vindeira semana e coa que se pretende dar visibilidade aos espazos históricos máis descoñecidos pola veciñanza. É un programa que o que pretende sobre todo é poñer en valor o patrimonio da cidade de Pontevedra, un patrimonio que moitas veces, como dicía el, un patrimonio oculto, que moitas veces pois pasamos por diante deses edificios pero que non coñecemos exactamente a historia que hai detrás, o contido narrativo dos edificios, o por que se construíron dunha maneira ou doutro, ou mesmo tamén as familias ou as persoas que habitaron neses recintos. A Semana do Patrimonio Invisible terá lugar entre o 16 e o 18 de xullo. A programación está composta por 18 visitas a 5 espazos da cidade: o Convento de Santa Clara, o Cemiterio de Santo Amaro, o Colexio Sagrado Corazón de Praceres, o Pazo de Mugartegui e a Villa Pilar. Pontevedra posúe un patrimonio que un patrimonio cultural único, pero que en moitos casos é descoñecido pola veciñanza. Moitos destes espazos están normalmente fechados. Nesta actividade o que se fai é entrar neles da man de profesionais a través de visitas guiadas. Todo isto con un discurso narrativo, unhas explicacións cargado de rigor histórico. Hai que dar a coñecer o patrimonio, pero con rigor histórico, non só visitas para ver a estética. As visitas terán un aforo de 15 persoas e a inscripción abrirase mañá ás 9. Cada solicitante poderá reservar un máximo de 3 visitas para 2 persoas. Toda a información está disponible na web www.patrimonioinvisible.gal.